As sobreiras son árbores cun alto valor ecolóxico e económico. A súa cortiza é un poderoso aliado na loita contra os incendios forestais e pola súa valía para facer cortizos para as abellas na produción de mel, os tradicionais tapóns das botellas de viño e a elaboración de produtos illantes para solos e paredes. Trátase dun material con extraordinarias propiedades no illamento térmico, acústico e de humidades. Na Galiza, zonas como Sobreiral do Arnego, en Agolada, Lalín e Vila de Cruces, na comarca do Deza, están protexidas legalmente pola Rede Natura. As propietarias e os propietarios están obrigados a coidalas e teñen prohibida a súa tala. O único beneficio económico que poden sacar delas é a extracción da súa cortiza, que ten que darse en árbores de máis de 25 anos e só se pode facer en cada un dos exemplares como mínimo cada 9 anos. O prezo da cortiza está a crecer e este ano sitúase nos 8,75 euros o quilo. Os seus extractores e o seu destino son fundamentalmente Portugal e Extremadura, pero propietarios destas árbores denuncian que este ano están a quitarlle as cortizas ás súas sobreiras sen falar, negociar prezo nin pagar. Isto é o que titulaba Nós Diario o 3 de outubro de 2023, escrito a sinatura de María Monteiro, baixo o título "Espolio en Montes de Rede Natura, rouban a cortiza dos sobreirais do Arnego". Como subtítulo, Iago Tato, propietario afectados polos roubos, comentaba que o problema son as formas, a falta de respeto á propiedade e como se entran na túa casa sen permiso, van á neveira e collen unha cervexa. Hola, hola, que tal? Son Germán Estévez, o xermano á portuguesa, e aquí estades nunha nova entrega, nunha nova arrincada de temporada desta época 2024-2025, como digo, deste voso Galiportus, o único podcast que une Galiza e Portugal, o único programa en Radio Allariz que mira para as dúas beiras do Miño. Aquí estamos, con forzas. Hoxe, como vedes, falamos de cortiza, falamos de industria produtiva e falámolo con xente que sabe moito, moito, moito do tema. Benvidos e benvidas. E, como dicimos, temos tido moitos convidados e moitas temáticas diversas neste voso Galiportus. Hoxe pensamos que era unha boa maneira tamén de comezar esta temporada. Xa tendes o avance nas plataformas tamén ese episodio que tivemos cos amigos de o Galego de Asturias, pero a nivel de estudio é a primeira vez que estamos outra vez aquí e, como digo, é unha maravilla falar de temáticas que aínda non puidemos presentar, como é o caso tamén da industria produtiva, o caso, neste caso, da cortiza, a cortiza que tanto valor ten en Portugal, agora falamos de todo iso, e que tamén ten o seu enfoque no norte do Miño, falamos agora cos protagonistas. E para enfocar todo isto de sobreiras, cortizas e industrias produtivas da cortiza ou do corcho, temos aquí en estudio xa connosco para falar un pouco do tema os xefes da única empresa que se encarga en Galiza de fabricar corchos, cortiza para embotellar. Falamos de Corchos Almeida, temos connosco a Xacobe Ribeiro e Francisco Ribeiro. Moi boas. Hola, boas tardes, que tal, Hola, Germán? moi boa Como tarde. estás? Un placer recibirvos aquí nos estudios centrais de Radio Allariz para falar da importancia da cortiza. Evidentemente, sodes unha empresa única no sector. Comentádenos un pouquiño como nace Corchos Almeida. Non sei por onde queres comezar. Bueno, eu penso que falar de Corchos Almeida é falar dunha empresa familiar, como moitas que hai no noso país, é falar dun proxecto que nace no 66, cando meu avó vén de Lourosa, en Santa María da Feira, para Ribadavia, instálase aquí. É unha historia de resistencia, non? Meu pai, que está aquí, que é o actual propietario da fábrica, convírtese nun dos socios da fábrica con apenas 17 anos. El é o máis novo de oito irmãos. Aí meu avó falece e a partir de aí entra a segunda xeración. Eles teñen que loitar contra os elementos, contra un incendio nos anos 80 que fai que a fábrica desapareza, as súas instalacións desaparezan completamente, pero é unha historia de levantarse, de volver, de seguir. Hoxe estamos nun cambio xeracional, pasamos da segunda xeración á terceira xeración, seguimos mirando ao futuro cos novos retos que o futuro nos presenta, e a partir de aí, sempre mirando adiante, creo que facendo as cousas con cabeza, con sentido, pouco a pouco crendo no noso, crendo nas nosas potencialidades e crendo no valor familiar, non? Ora, meu pai contaravos máis polo miúdo, máis anécdotas que el poida ter destas épocas. Contanos, sí, fenomenal o encuadre xa de Xacobe, falando evidentemente dese relevo xeracional, pero aínda está Francisco moi forte como segunda xeración. Contanos un pouco por qué desde Santa María da Feira ao Ribeiro Ourensán. Pois meu pai foi contratado por unha empresa que existía aquí xa de corcheiros pa quitar o corcho na comarca do Ribeiro. E no momento que ele empezou a sacalo, pois chegou un momento que dixo, bueno, é por que non producilo eu aquí na comarca, que a comarca necesitaba dese produto pa envasar o viño. E bueno, aí empezou todo un pouco ese proceso hasta o día de hoxe. Anos 66 ou máis de 50 anos. Exacto, 60 anos. Vai facer 60 anos. Casi 60 anos, e desa conexión. Santa María de Feira, despois falaremos tamén ca xentiña de Cincorc nuns minutos. Recomendámosvos que esperedes un pouco máis, porque tamén é moi interesante escoitar a parte académica e de, bueno, un pouco de saída profesional de toda esta cuestión da cortiza do corcho. Digo, falaremos con xente tamén, curiosamente, de Santa María de Feira, creo que está pola zona, a Escola Profesional de Cincorc. Cales son as principais diferencias, por exemplo, digo, para teu pai, no momento en que deixa Portugal, que é a primeira potencia, aínda siga a ser, da cuestión do corcho, da cortiza, e arrancar para Galicia, ou, bueno, digamos, daquela cunha fronteira moi marcada. Sí, bueno, el o contrataron e veu pa aquí e, bueno, sí, tiña o problema que non se podía salir do país. Entón, meu pai tuvo que traer a familia toda, como a quen di, de estraperlo. <laughs> Nunha moto, e carrexou aos oito fillos e á muller. E, bueno, pois foi un hándicap que tuvo aí. Pero, bueno, foi capaz de facelo. Foi capaz de facelo. Eran tempos, incluso, tempos bueno, complicados. O caso meu me truxo recién nacido e me puxo como nacido aquí. É unha anécdota que eu viñen de contrabando, o sea que non... Fillos de contrabando. Xa non azucre nin aceite. Botando a vista atrás, que ten Corchos Almeida nestes 50 anos? De que estás máis orgulloso? De dicir, cal é o camiño que se fixo? Bueno, orgulloso de continuar un proxecto dun señor que veu pa aquí, e bueno, e orgulloso de que haiga unha terceira xeración que vai a continuar. Uh -huh. E falando un pouco da terceira xeración, Xaco aí pendente do relevo, digamos, pois con que te encontras hoxe en día ou cal é a perspectiva hoxe de Corchos Almeida? Bueno, todo hai que dicir que esta é a terceira xeración, din que as terceiras xeracións son as que arruinan o negocio. Esperemos que neste caso sexa falso e que sexa a excepción que confirma a regla. Os netos acaban con todo. É que non acabemos con nada, non? Pero eu penso que os desafíos que ten hoxe en día Corchos Almeida no mercado global son os desafíos que ten calquer empresa, non? Estamos nun mercado no que hai que ser competitivo. Meu pai dio moitas veces que probablemente nós non somos nin os máis baratos porque non temos a capacidade, pero sí que intentamos ser os que fagamos as cousas cunha maior calidade e con maior rapidez, cun servicio impecable, non? De todas formas, bueno, que estaba un pouco contando, no mundo global, ao final os desafíos son un pouco para todas as empresas, veñen un pouco que é a dixitalización, sostenibilidade. Aquí nos temos que poñer en valor que temos un produto con pegada cero, vale? Porque sacamos un produto dun árbol que ao final transformamos e que elaboramos un corcho completamente natural, non? Aí sempre buscamos a trazabilidade total, hai que seguir avanzando en líneas de negocio como líneas que temos marcado como corcho 100% galego, que nos manexamos unha trazabilidade total, non? Que corcho que se extrae do Val do Miño e que somos capaces de transformar e de vender. Estos son líneas de negocio que estamos mantendo. Hai novas líneas de negocio que se teñen que explorar, non? Ao final é evolución, é manter a tradición, porque ao final estamos mantendo a tradición familiar, que é o que debemos, e é o compromiso que nos adquirimos cos nosos antepasados, pero é evolucionar, avanzar, invertir en formación. Despois hai temas de I+D, hai temas de formación no cual nos vemos moi limitados, ao final, ao ser un caso único na Galiza, é moi difícil conseguir unha formación aquí no país. Os grandes formadores están en Portugal, ahora vamos ter oportunidade de falar con un deles. Entón por aí tamén hai diferentes desafíos que nos teñen que poñer e saber onde estamos, non? Uh -huh. Como é o proceso, digamos, para a xente que nos estea a escoitar diga, bueno, pois sí, vou quitarlle aquí o corcho do viño e tal, ao final xa sabemos que a xente de a pé, como calquera de nós, unha cuestión básica de utilización, pois limítaste a saber dúas cousiñas, pero para vós que sodes másters aquí no coñecemento da produción, do proceso, como é o proceso desde que vamos a cortiza, desde que vamos á sobreira e nos chega o corcho ao final a esa tapa? Bueno, pois do momento que se quita, pois hai un proceso que é de estabilización do corcho. Queda parado un tempo e despois se coce, e de cocer se espera outro tempo, aproximadamente un mes, e a partir de aí se empeza a producir. Uh -huh. E desa produción, bueno, pois hai os procesos todos, produción, desinfección, bueno, pois personalización, tratamiento e envasado. A vos, o que vos chega a Corchos Almeida, o que vos chega alí á fábrica é xa as planchas preparadas, non? Vos non quitades. Depende, hai anos que se quita, se contrata unhas cuadrillas e o quitan por Galicia. Uh -huh. Polo que lin, non sei, corrixídeme se me engano, comentábamos o do Arnego na zona do Deza, a zona tamén do Ulla, o Ribeiro, a Ribeira Sacra e o Baixo Miño, non? Son así como, digamos, as principais zonas de extracción. Sí, exacto. Uh -huh. Sí. É dicir, agora falaremos tamén con Portugal, a Sobreira canto máis ao sur, máis mediterránea, clima máis seco. Sí, en Galicia igual lle costa un poquiño máis, non? De feito, ti aí na introducción dixeches que o tempo mínimo dunha sobreira para producir son 9 anos. Eses 9 anos aquí na Galiza non son reales, vale? Aquí teríamos que ir a máis anos. máis. Teríamos que estar entre 13 e 14 anos para que unha sobreira estexa apta para sacar corcho para a produción, vale? Uh -huh. Non, eses son datos que probablemente veñen de Extremadura, o Alentejo, máis ao sur, onde non hai tanta precipitación, onde o corcho pode desarrollarse dunha forma máis óptima dentro no árbol, va. Digamos entón o proceso na propia fábrica, bueno, hai que darlle ese tratamento, que tipos pois estará a xente agora preguntándose, ai, o meu corcho leva moito tratamento, moita cousa, é dicir, que si, no, non leva nada de especial. Cocer en agua, producir, a desinfección, pois pode ser unha desinfección por ozono, como facemos nós, nada máis, non leva outra. Uh -huh. Nós aquí estamos falando sempre de tapón de corcho natural, que son estes que trouxemos. Claro. Uh -huh. Que cando falamos de invertir en calidade, invertir estamos falando de invertir neste tipo de corcho, é dicir, este é un corcho, hai outros tipos de corcho, aglomerados, hai tapós sintéticos, hai diferentes modalidades. Nós, por exemplo, o tapón sintético non o traballamos. Nós traballamos corchos tanto naturales como aglomerados. Pero eu creo que o futuro está aquí no corcho natural, no tapón natural, porque ao final volvemos ao mismo, volvemos á sostenibilidade, volvemos a altos estándares de calidade. Hoxe en día o mercado global, porque aquí estamos falando de mercado de viño, o mercado global do viño tende a cada vez un estándares de calidade máis altos, é capaz de pagar precios máis altos por unha botella de viño. Por tanto,. Esta é unha reflexión que ás veces facemos nós tamén, non? Cando un cliente paga 50, 60 euros por unha botella de viño, e a botella de viño ten unha inversión na etiqueta, na cápsula, na botella, brutales, non é proporcional moitas veces á inversión que se fai no tapón, cando debería ser a maior inversión que se fai, porque é a única parte da botella que está en contacto directo co viño. E a conservación do viño está aí. Está no, digamos, nas cualidades tamén dese corcho. Exactamente. E a evolución que vai ter o viño no paso dos anos, e a evolución que ten en botella, que a microoxigenación que lle pode aportar un corcho natural vai estar aí. Entón, nós cando falamos de corcho natural, falamos de calidade, falamos dunhos estándares que creemos que é hacia onde vai a sociedade, non? Hacia unha maior excelencia, non?, no produto hoxe en día para que che paguen 50, 60 euros unha botella de viño, tes que estar ofrecendo un bo produto e ese bo produto ten que estar vestido cun bo tapón, non? E aí é verdade que aí podemos ser un pouco autocríticos, non? Creo que hai rexións tanto en España como en Portugal que nos levan moita ventaxa en canto ao tipo de corchos e tapóns que se están utilizando. Falabas dun corcho, dun tapón totalmente ecolóxico, un corcho natural que trouxeches aquí a estudio. Contanos un pouquiño que podemos ver un pouco na vosa web, non? Ese corcho natural, Alcortec, colmatado, é dicir, que diferencias hai un pouquiño entre eles? Por exemplo, o Alcortec é un corcho técnico, é un microgranulado que se produce por molde. O colmatado é un corcho natural, solo que o único que se fai é tapar os buratos para que quede estéticamente máis. E despois está o corcho natural 100%, o sea que non se tapan buratos ni nada. Que este que trouxemos. Sí. Eu que sei, Retoral Amandi ou Viña Costeira, ou estou aquí facendo publicidade gratuita, calquera das cooperativas vinícolas que di, veña, Corchos Almeida para cá, mandádeme unha produción. Cal é o máis demandado? O máis demandado? O natural. Pois, no, é o microgranulado técnico. O Alcortec. O Alcortec. Alcortec. Porque realmente son viños que están nunha gama media e o consumo máis alto está nos viños medios. Non están nas gamas altas, son viños que están no mercado, pois, bueno, consumo rápido, non son viños que teñan crianza nin reserva, son viños do consumo do ano, entonces, bueno, pois usan un tipo de corcho que lle cubra ese proceso, non?, de que embotellamos e en un ano ese viño está consumido. Entón meten un corcho desa categoría. Corcho natural de gama alta son viños que van a estar en botella pois 2, 3, 4, 5 anos, non se sabe. Entonces é a diferencia. Cal é máis ou menos a vosa produción? Se queredes un pouco na comparativa tamén. Bueno, máis ou menos o consumo de Galicia ou do que se consume, pois estaremos nun 30%. 30% da produción da produción de viño que hai en Galicia nós estaremos nun 30%. É dicir, 3 de cada 10 botellas sobre 20 millóns de tapóns aproximadamente. Canto custaba un tapón na comparativa? Porque estamos falando sempre de como subiu a vida. Subiu o corcho tamén? Moito, pouco, bastante? Bastante. Bastante. Canto custaba un corcho nos 80 cando nacemos nós ou agora? Por decir algunha maneira, pois un corcho podía valer pois precio medio, 5 pesetas. E hoxe vale sobre, vamos a poñer 50 pesetas. Que serían 300 euros o millar, sí, 30 céntimos cada corcho, e hai 40 anos valía 5 pesetas, que son 3 céntimos. Chégalle ben de 3 céntimos a 30 céntimos. A 30 céntimos. Empresa familiar, tendes tamén xente contratada, sí, hai sí. tamén xente traballando con a vos? A día de hoxe, pois, contratados están tres personas. Non sei si aparte dos socios. Aparte dos socios. Non sei se queres engadir algo a nivel de servizos, a nivel de prestacións, non sei, algunha outra cuestión que queirades, e xa nos vamos a Portugal. Servicios en... Digo, un pouquiño, pois si podedes tamén dar algún servicio personalizado, eu que sei, si quero tapós personalizados. Ah, bueno, sí, bueno, eso xa entra dentro do proceso, non? Ti cando unha bodega che pide un tipo de tapón, o quere personalizado. Eso entra dentro do proceso. Sí, aparte en tema de envíos, non sei, sempre intentamos bueno. ser completamente eficaces e eficientes, non? Ao final, isto. Moitas empresas galegas non se dan conta, non? Pero ti cando tes unha empresa aquí que está en Ribadavia, que ten a prácticamente unha hora a calquer punto do país, unha hora e media, ten unhas vantaxes, non? E unha das vantaxes é que nós pois podemos colocarche un pedido de corchos en prácticamente 48 horas sin ningún tipo de problema. Non? E iso é creo que é unha das bazas que xoga máis ao noso favor, non? A personalización ca que nós podemos chegar a tratar ao noso cliente. Aí é onde aínda está un pouco as claves, non? Cando dicía que nós non somos os máis baratos, probablemente non podemos ser os máis baratos porque hai empresas moito máis grandes que poden competir aí. Nós creo que non tampouco temos que competir aí. Non temos que competir en ser os máis baratos. Eu oí unha vez nunha ponencia a un director xeral dunha empresa que o cliente que se che vai por precio, ese vai ir outro por precio despois, é dicir, aquí onde está a fidelización non está no precio, aquí onde está a fidelización en ese servicio, está a fidelización no produto, non? Que é un pouco onde temos que apostar. E como evolucionou todo, non? Falaba Xacobe antes da digitalización, Francisco, sí. De hoxe fas un pedido prácticamente pola web, ao momento. Eu xa estou un pouco fora de Como cambiou todo antes, supoño que teléfono. Sí, teléfono. Ou como se puidera. E incluso autoventa. Guau. Si, aí na autoventa pode contar algunha aventura, porque como era iso? Facían bastante autoventa. Autoventa, pois eu empecé co meu pai, eu iba co meu pai e botamos, enchemos o coche, o furgón de corchos e hasta que se venderon non se volvía pa casa. Podías botar 2 días, 3 días, toda a semana. Onde están? Marcharon vender. Hai que ir vender. Como iban as nosas avoas cos porcos á feira. Efectivamente. Pois vos cos meu pai corchos na furgoneta. Arrancabas pa Pontevedra e veña botar alí 2, 3 días dormindo na furgoneta. Guau. Será con 14 anos empecé a ir co meu pai. E bueno, pois foi todo un proceso e bueno, e despois, bueno, continuamos e seguimos facendo o mismo, pero despois xa dormíamos na pensión, xa non dormíamos no coche. E bueno, despois xa, como a cousa evolucionou tanto, bueno, despois xa os clientes xa te chamaban, xa cho pedían, xa deixamos de facer autoventa, bueno, todo vai evolucionando un pouco hasta os días de hoxe que xa tes que ter un comercial na calle que che faga todo ese traballo. Pois caramba, se evoluciona a cousa que mesmo en Portugal, o primeiro produtor de cortiza a nivel mundial, teñen mesmo unha escola profesional para formar a xente, digamos, pa que traballe o día de mañá na industria corcheira, na industria da cortiza. E como nos gusta escoitar voces dun e do outro lado, agora nos vamos en breve, como digo, á zona de Santa María da Feira, a vosa zona tamén por alusións de donde vén todo isto de Corchos Almeida. Imos falar coa xentiña de Cincorc. Deixámosvos cun tema, mentras tanto, de Deolinda, Movimento Perpetuo Asociativo. Ate agora. Volater. Moi ben, e aquí continuamos despois de Deolinda no Galiportus deste vosa nova temporada, falando hoxe de industrias produtivas e falando da industria da cortiza dos corchos a norte e sur do Miño, e vamos xa até Santa María da Feira, ou máis ben hacia unha zona ao alto do Picón, penso que é aí entre Feira e Espinho. Estamos falando xa en directo con Delio Carqueixo, o director do Cincorc. Boas, Delio. Olá, bom dia, Germán. Bom dia a todos os convidados. Moi bon día. Bon día. Un placer terte aquí no Galiporto, neste espazo galaico-portugués Hoxe falando de cortiza, para quen non saiba, cóntanos un pouco, Delio, como director do Cincor, quen é, que é esta escola profesional e que representa para Portugal? Ok, muito bem. Eu vou tentar ser o mais sintético possível nesta primeira questão, porque senão, quando começo a falar, nunca mais me calo e depois era capaz de dominar aqui todo o programa só a falar sobre aquilo que é o Cincorc e qual é a sua história e o que é que ele pretende atingir. Bom, mas muito diretamente, Sim. O Cincorc é o Centro de Formação Profissional da Indústria da Cortiça. Ele nasceu em 1985 e nasceu por necessidade dos empresários da indústria da cortiça se associarem e terem um centro de formação que pudesse dar formação às pessoas para poderem vir a trabalhar futuramente na indústria da cortiça. Este nascimento em 1985 é um nascimento que resulta de um acordo, de um protocolo feito com o Instituto de Emprego e Formação Profissional de Portugal e também em associação com a Associação Portuguesa da Cortiça, a APCOR. E, portanto, nós estamos, como tu fizeste na apresentação, no coração da indústria, não da cortiça, mas sim da transformação da cortiça, onde nós, neste Alto do Picão fica em Santa Maria de Lamas, freguesia de Santa Maria de Lamas, entre Santa Maria da Feira, efetivamente, e Espinho, para nós nos situarmos melhor. E, portanto, este centro é um centro onde nós cruzamos histórias, onde cruzamos memórias e conhecimentos, e dizer também que é o único centro de formação profissional dedicado a este setor económico, onde Portugal é o líder mundial, que é a transformação da cortiça. Para quen nos estea a escoitar tamén, Delio, e non saiba moito da cuestión, coméntanos un pouquiño a nivel de dados, cal é o significado da industria da cortiza para Portugal. Lemos un pouquiño, falamos mesmo de 70% do comercio, das exportacións do comercio mundial de cortiza. Estamos a falar de algo que é, digamos, moi importante para o país. Sim, é muito importante. A cortiça tem um peso significativo nas exportações portuguesas e também no produto interno bruto português. E efetivamente aquilo que também estás a referir dos 70% de contribuição naquilo que é dentro do setor da cortiça e desta transformação, podemos dizer que 70% das nossas exportações baseiam-se naquilo que é a rolha, seja ela a rolha técnica ou a rolha natural, sendo que aqui agora os dados mais atuais, nós podemos dizer que há aqui um equilíbrio nas exportações entre aquilo que é a rolha técnica e a rolha natural, mas depois também temos aqui um claro crescimento nesta altura de posicionamento da nossa indústria naquilo que é a aplicação de novos produtos em cortiça, porque basta nós falarmos no que quer que seja e estaremos a falar em cortiça, porque ela hoje está presente em tudo aquilo que nós fazemos, seja à nossa mesa, seja nos nossos carros, seja nas viagens que nós fazemos. Podemos encontrar a cortiça sob as mais variadas formas, dentro de todas as plataformas. E, portanto, é de facto uma área muito importante e muito crítica daquilo que é o desenvolvimento, inclusive o desenvolvimento da indústria nesta região onde nós nos situamos, no norte de Portugal. Uh -huh. Teño uns dados de 2021, Delio,. Que falan un pouco desde o Observatorio Transfronteirizo Galicia Norte de Portugal, digamos que Feira sería un pouco o límite entre o norte e o centro do país, case, sí. Tamén xo sodes case sodes do norte, podémoslo dicir así. Digamos que nese observatorio transfronteirizo falan de 16.000 persoas empregadas en Portugal na industria da madeira e da cortiza e uns 8.000 do lado galego. Falamos de 25.000 persoas, incluindo evidentemente toda a industria de transformación da madeira. Non sei se tes algún dado máis actual, si tes algunha consideración ao respecto do que significa esta industria para o norte de Portugal e para a Galiza. Eu não te consigo acrescentar muitos dados porque normalmente eles estão associados à Associação Portuguesa da Cortiça, que é a entidade que legitimamente pode abordar melhor estes dados relativamente àquilo que é efetivamente o contributo económico deste mesmo setor. Aquilo que eu te posso aportar são de facto dados relativamente àquilo que é a importância de um centro como este ao nível da formação e os números que representa ao longo destes anos. E isso efetivamente consigo dizer, mas também consigo dizer de uma forma muito genérica que efetivamente a contribuição e o peso desta indústria nesta região norte, é muito importante. Agora, efetivamente, a região norte não vive exclusivamente da indústria da cortiça e, portanto, há outras indústrias, como a indústria da moda, dos têxteis, também a indústria da metalomecânica, que está bastante implantada nesta região norte e, como tu bem sabes, a região norte de Portugal é a região mais industrializada do nosso país e, portanto, tem um peso enorme naquilo que é ou que são os índices de empregabilidade das pessoas e maiormente das pessoas em Portugal, não é? Uh -huh. Fálanos, xa deixo tamén que falen un pouco, evidentemente, Xacobe e Francisco, que están aquí con moita vontade de falar contigo, pero fálanos un pouquiño xustamente no que refires do voso poder como escola profesional, cantos alumnos pasaron pola Cincor, digamos que diferentes itinerarios formativos hai, cal é a empregabilidade, é dicir, cantos traballadores calculades que están saindo directamente con contrato de traballo ou con unha posición xa favorable á hora de entrar no mercado de traballo e que pasaron pola Cincorc en todos estes anos? Muito bem. O SICORC, este programa vem exatamente na altura em que nós estamos prestes a completar o nosso 40º aniversário. Portanto, o SICORC fará 40 anos no próximo dia 17 de janeiro de 2025. Embora fazendo parte de uma rede de centros de formação em parceria com o Instituto de Emprego e Formação Profissional em Portugal, este está especificamente direcionado, como eu já o disse, ao setor da cortiça e tem uma abrangência nacional e também internacional. E porquê? Porque não existe, mesmo em Espanha, existe um centro de formação profissional na área da cortiça. E, portanto, nós temos 40 anos de história e desenvolvemos já formações que pelo menos, por onde pelo menos eu posso dizer que já passaram 3 gerações de pessoas, ou seja, já tivemos pais, mães, em que os seus filhos ou as suas filhas e os filhos dos filhos já frequentaram o SICORC. Isso para nós é muito gratificante, perceber que estamos neste caminho e nesta parte da profissionalização destas pessoas. Posso também acrescentar-te que nós, ao longo deste tempo, já efetuamos mais de 3.600 ações de formação, envolvemos cerca de 67 mil formandos nos mais diversos escalões etários e também não estamos só a fazer formação para empregados, mas também para desempregados. Isto, em números ainda mais trabalhados, podíamos dizer que corresponde a mais de 6.700.000 horas de volume de formação. Significa que são o somatório das horas assistidas por quem procura o SICORC para fazer a sua formação. Nós temos cerca, na nossa bolsa de formadores, temos cerca de 2.000 formadores nas mais diferentes áreas profissionais e, portanto, estes são alguns dos dados que eu te posso aportar, Há outros também que nós poderíamos ainda trabalhar. Posso dizer que nós nascemos não em Santa Maria de Lamas, mas foi em Paço de Brandão, numa freguesia aqui ao lado, e portanto nós temos dois marcos históricos. Temos o marco histórico de 1985 até 2006 e depois em 2006 com as novas instalações, então isso permitiu alavancar outros indicadores de atividade do centro e, portanto, passamos de ter, por exemplo, 550 formandos até 2005 para mais de 3.100 formandos por ano que passam no CINCORC, o que leva a um aumento de cerca de 6 vezes em termos da população que frequenta a formação. Temos também, a título de curiosidade, dizer que o número de cursos aumentou mais de 2,5 vezes, ou seja, numa média de 60 por ano para 165 cursos até 2023, e passamos de um volume de formação, ou seja, um conjunto global de horas de formação, de 125 mil que tínhamos até 2005 para 240 mil horas até 2023. Isto corresponde, efetivamente, quase ao dobro. E depois também estabelecemos protocolos, não só com as empresas do setor, com centenas de empresas do setor. Nós neste momento na APCOR, na Associação Portuguesa da Cortiça, temos cerca de 230 empresas associadas, mas não são o número total das empresas que existem. Estou só a falar daquelas que são associadas à Associação Portuguesa da Cortiça. Mas nós também temos formação para outros âmbitos de formação prática, que têm a ver com as áreas afins à cortiça e que é, nesse caso, por exemplo, a metalomecânica, a mecatrónica, a eletrónica e a automação, hoje são áreas transversais neste mesmo setor. Falabas... Dime, Delio, sí, dime. Eu ia dizer que perguntaste-me pelas modalidades de formação e eu iria falar também um bocadinho sobre isto. Não sei se posso neste momento ou se... Sim. Nas modalidades de formação, nós temos, o centro nasceu inicialmente com a formação muito específica, com planos muito específicos de formação para os trabalhadores da área da cortiça, e nós tivemos o curso, por exemplo, o curso de técnico rolheiro, que foi um curso que teve muita procura e que esteve sempre naquilo que foram o curso, posso dizer que este curso, o técnico geral rolheiro de qualificação inicial, ele manteve-se em funcionamento até ao ano de 2000, portanto, desde 1985 até ao ano de 2000. Efetuamos cerca de 30 edições deste curso, que tinha a duração de 6 meses, que envolveu cerca de 550 formandos que se especializaram nas diferentes áreas de formação da cortiça. Mas, ao longo do tempo, fomos desenvolvendo outras modalidades de formação. E essas modalidades de formação deixaram de ser só formações muito específicas e ligadas àqueles que eram, aqueles que recorriam a nós para se formarem na área da cortiça, ou aqueles que já estavam dentro da indústria da cortiça e que precisavam de formação contínua para continuar a trabalhar. Nós também diversificamos a nossa formação e passamos a ter outras modalidades, como por exemplo o ensino-aprendizagem, que é o ensino dependente do Ministério do Trabalho, porque nós aqui temos a modalidade de 10º, 11º e 12º ano, portanto, jovens que ao mesmo tempo que se estão a habilitar escolarmente a terminar o seu ensino secundário, também obtêm ao mesmo tempo o ensino profissionalizante na área não só da cortiça, mas também na área da mecatrónica, da metalomecânica, da robótica ou da eletrónica. E, portanto, esta área também tem vindo a ser desenvolvida ao longo dos últimos anos e depois apostamos também, durante alguns anos, naquilo que é a educação e formação de adultos. Talvez não interesse aqui espelhar e detalhar muito esta rúbrica, mas dizer que esta educação e formação de adultos, seja ela no modelo original, seja ela através de cursos que temos de cerca de 3 meses, 3, 4 meses, são os cursos de curta e média duração, Permitem que as pessoas possam vir ao SINCORC, qualificar-se em todas estas áreas e rapidamente saírem para o mercado de trabalho. E depois fazemos também aqui aquilo que é uma das nossas funções primordiais, que é qualificar as nossas empresas e, portanto, as formações que existem em Portugal no Catálogo Nacional de Qualificações, onde existem os cursos bem definidos para aquilo que são as 25 e as 50 horas, para que haja uma equiparação com a União Europeia ao nível da formatação deste tipo de formações. Nós aqui também apostamos muito seriamente num trabalho de muita proximidade com as empresas, no sentido de lhes darmos essa formação para assim cumprirmos o desígnio, que é o desígnio para que o SINCORC existe. Falabas desas xeracións que xa pasaron por SINCORC, falas tamén do ámbito das empresas, non? Temos aquí un estudio, un bo exemplo de terceira xeración tamén de evolución dentro do que é unha familia emprendedora que agora che presento, e tamén un pouco nesa visión de xeración e de traballo continuo. Temos, como digo, aquí a Corchos Almeida cun Francisco e Xacobe, que xa che fala. Olá. Delio. Olá, Delio, tudo bem? Olá, bom día. Son galego-portugueses plenamente, vindos de Santa María da Feira tamén, establecidos aquí na zona do Ribeiro galego hai máis de 50 anos. Estamos falando aquí, como digo, con eles, Delio. Muito bem. Olá, Adélio. Olha, pronto, eu queria te fazer aí duas questões. Aliás, a primeira já foi respondida por ti, que foi a questão das modalidades, diferentes modalidades que vocês têm lá no centro. Sim, claro. E uma outra era, a nível internacional, o que é que está a fazer o centro, se vocês estão a receber alunos de outros países, diferentes países da União Europeia, se não estão, se estão só a trabalhar com alunos portugueses, um bocadinho qual é essa linha na educação. E depois, que é que está a trabalhar a escola a nível de Artificial Intelligence? Que é que vocês estão aí a trabalhar? Também se pode ser adaptada também para o setor da rolha e da cortiça. Muito bem. Jacob e Francisco, a pergunta é extremamente pertinente e é uma boa pergunta para ser respondida. A primeira, o que é que nós estamos a fazer em termos do estrangeiro? Bom, o SINCORC existe como centro em Portugal, tal como eu disse, ele representa a cortiça em termos de formação, em termos mundiais. Isso por si só já é um grande desafio. E esta instituição nunca seria possível existir se não houvesse de facto aqui uma grande ligação com aquela que é a nossa associação representativa do setor e com o próprio centro tecnológico que também existe no setor. Portanto, a COR por um lado e com o SETCOR pelo outro. Em termos internacionais, nós movemos-nos em duas áreas fundamentais, naquelas que estão ao nosso alcance. E quais são elas? A participação dos nossos técnicos, dos nossos formandos e dos nossos formadores em programas Erasmus, relativamente àquilo que é a sua concretização na União Europeia. Por outro lado, também estamos com projetos neste momento de internacionalização, porque a cortiça está a ser reconhecida neste momento em termos internacionais como uma mais-valia e que vai para além. Sí, estábamos aí cun problemiña. Vamos a ver se recuperamos. Sí, Delio? Ah, estão-me a ouvir, não estão? Sí, agora sí, dinos. Houve aqui um cortezinho. Estava eu a dizer que, relativamente às áreas emergentes da cortiça, nós estamos agora também em projetos transnacionais envolvendo até outros setores, como o setor do ouro, o setor do calçado e, portanto, nós aqui temos um caminho a percorrer em termos de investigação, também com o próprio CITEVE, com a moda, porque, por causa deste reconhecimento que tem sido feito ao próprio produto e às características. Únicas e que não podem ser roubadas por nenhum outro, que é este digno produto que é a cortiça. Portanto, a este nível são estas as duas áreas de intervenção em termos internacionais. Há uma outra que tem a ver com a questão da vinda de jovens dos outros países. Nós aqui estamos muito, diria eu, restritos, não nos é dada essa possibilidade inicialmente de podermos ter aqui jovens que possamos ir captar aos outros países. Há aqui uma articulação muito direta com o governo português, no sentido de que isto obedece a trâmites que têm muito a ver com a forma de internacionalização que o Estado pretende para este tipo de centros de formação. Tem que haver protocolos muito específicos com determinados países, isso está a avançar nos últimos anos, mas ainda não se concretizou, porque nós temos que perceber que esta é uma área muito específica de formação. É uma, como tu sabes, Jacob e Francisco, vocês sabem que Portugal, principalmente o sul de Portugal, de Espanha, a Itália, o norte da Europa, o norte da África, são aqueles que são os países onde existe a maior concentração mundial de sobreiros e, portanto, este é um produto que ainda se está a dar a conhecer. E, portanto, há uma grande dificuldade de nós captarmos jovens que queiram vir para Portugal estudar esta área específica, mas isso também não quer dizer que não seja possível, à partida, que as indústrias os possam absorver, caso isso aconteça. Mas é algo que neste momento, e por isso é que eu disse que a pergunta é pertinente, porque está-se a debater em Portugal exatamente esta questão, com a baixa de natalidade que o nosso país tem, com a necessidade de nós termos mais imigração em Portugal, termos aqui uma porta aberta para também podermos ter na própria formação estes públicos que podem vir de outros países para ocupar esse seu lugar, como em centros como, por exemplo, o SINCORC. Tá, eu estava a fazer esta pergunta porque, pronto, como bem sabes, o RH é um dos grandes desafios das empresas a nível internacional, na Europa, já não só em Espanha e Portugal, senão a nível europeu, e estamos a falar de uma mão de obra qualificada que não sempre é fácil chegar, não é? Vocês têm aí o único centro especializado que existe e, por exemplo, para empresas como a nossa, que estamos fora de Portugal, não sempre é fácil chegar a pessoas qualificadas que percebem exatamente o que o setor da rolha é. Então, é também, a pergunta estava aí também orientada nesse sentido. Compreendo. É uma grande dificuldade nós podermos, em termos de resposta direta, aquilo que eu te posso dizer é que, logicamente, nós, e porque ocupamos aqui um espaço de formação que vai do norte de Portugal até ao sul de Portugal, nós neste momento, por exemplo, estivemos num projeto, que é o projeto com a Amorim Florestal, que está sediada no sul de Portugal, e estivemos na formação daquilo que são o desenvolvimento das novas máquinas de corte, por exemplo, do sobreiro, da casca do sobreiro. E, portanto, estivemos a fazer essa formação especificamente para aqueles que são os homens que trabalham exatamente nestas tiradias da cortiça no sul. Isto por si só representa que aquilo que estás a dizer, ou seja, há um sentimento por parte, ou eu creio que existe esse sentimento muito claro por parte dos empresários, de que de facto a qualificação deve existir e ela deve ser dada por quem de facto tem esse conhecimento, e esse conhecimento, hoje eu não digo que é totalmente, ou que está totalmente da parte do SINCORC, está sim naquilo que são as parcerias que são estabelecidas com determinadas empresas para podermos desenvolver projetos à medida, para fazermos formação à medida para essas mesmas empresas. Uhum. E era isto que eu ia dizer também, se vocês têm essa dificuldade, logicamente que o SINCORC está disponível para poder estabelecer em qualquer zona do mundo parcerias para poder desenvolver a sua formação dentro daquilo que sejam as suas capacidades. Outra coisa, porém, é nós não termos a capacidade instalada nesses países internacionais como temos aqui no próprio centro, porque o centro está equipado com as mais diversas tecnologias, desde as tecnologias menos recentes às tecnologias mais recentes daquilo que existe hoje na nossa indústria. Tá. E, portanto, como é fácil de compreender, a maquinaria não se pode deslocalizar para a formação de uma forma tão fácil. Ollo co tema da parcería, está Francisco aquí, Delio, xa frotando nas mans pensando na parcería entre Corchos Almeida e Acincorc. Como é posible iso, Delio? Para qualquer empresa é simplesmente entrar em contacto connosco no sentido de percebermos qual é a dinâmica dessa mesma empresa e estabelecermos aqui um projeto e um delineamento de formação à medida para essa empresa, não é? Portanto, uma coisa muito simples. Portanto, o nosso desígnio é responder àquilo que são as necessidades das empresas, independentemente de termos que recorrer muitas das vezes à formação na própria empresa. Portanto, isto pode acontecer. Portanto, há diversas modalidades. Escapou-me aqui só um ponto que eu não respondi ao Jacob, que tem a ver com a inteligência artificial. Nós, neste momento, estamos a caminhar exatamente porque a indústria, a grande indústria, as grandes empresas que dominam o setor de Portugal, já estão com a inteligência artificial nos seus sistemas. Nós entendemos, como centro de formação, que temos que estar a par desse avanço, mas logicamente que um centro de formação nunca estará ao nível daquilo que é o investimento que as grandes, e que estas grandes empresas fazem na sua própria empresa. Mas estamos a preparar as pessoas para esta área da inteligência artificial e, por isso mesmo, eu dizia que este nosso apetrechamento ao nível do centro vai daquilo que é as máquinas mais antigas, mais tradicionais, com aquilo que é o mais recente. Nós dizemos mesmo que nós fazemos casar aquilo que é a tradição com a inovação. Nós nunca vamos deixar de ter a demonstração do que é aqui um traçador isto agora já são termos técnicos da indústria, o que é um traçador, um escolhedor de rolhas ou um broquista, com aquilo que é a nova área de intervenção nas nossas empresas, que é a tecnologia que avança e que faz com que um homem, por exemplo, consiga dominar as máquinas ou controlar as máquinas no sentido de fazer um traçamento automático ou uma escolha automática ou uma brocagem automática das próprias rolhas, não é? Uh -huh. Sí, Delio, sí. Não, terminei por aqui, só estava agora em resposta ao Francisco, relativamente a essas parcerias que possam existir. Nós estamos completamente abertos a receber a informação por parte dessas mesmas empresas, um breve descritivo daquilo que é o objetivo, o enquadramento e objetivos dessa mesma empresa e perceber quais são as suas reais necessidades. Em conjunto com a nossa equipa interna, vamos definir um plano de trabalho que se possa ajustar efetivamente a essas mesmas empresas. Uh -huh. Eu teño varias así curtiñas para acabar, Delio, varias preguntas. A primeira, tiveste xa algunha modalidade de Erasmus colaborando, enviando estudantes a Galiza? Despois coméntanos tamén brevemente a importancia de Amorín, que acabas de falar del, do grupo Amorín, digamos, dentro dese, bueno, pois do comercio e da exportación, a importancia que ten o grupo Amorín a nivel portugués, e tamén se hai un certa desconfianza, unha vez que falamos do norte de África, do mercado global, de que poida vir algún outro país moito maior, léase Chile, léase a propia China, e facer aí unha concorrencia complicada para, digamos, para a hexemonía portuguesa no sector. Son varias, espero que non te embarullase moito. Portanto, a primeira que tu me fazes, faz lá então qual é a primeira. Vamos por partes. A primeira na cuestión do Erasmus, e na cuestión das colaboracións a nivel transfronteirizo tamén con empresas galegas, como é o caso de Corchos Almeida, de dicir, si enviades algún estudiante tamén a formarse, aínda que Portugal sexa o centro da cortiza a nivel mundial, si pode haber algunha colaboración que tamén che preguntaba Xacobe antes con outros países, como é o caso da Galiza, con esa proximidade. Sim, eu começo logo por definir qual é que é o grande problema. O grande problema em Portugal é, muitas das vezes, cativar os jovens a frequentarem cursos na área da cortiça. E isso é, de facto, uma grande dificuldade. Nós não temos, por exemplo, os jovens no seu percurso formativo, não temos os jovens que estão no SINCORC a fazer um curso especificamente na área da cortiça. Eu posso dizer que os nossos formandos, os nossos jovens, fazem formação nas áreas transversais à indústria da cortiça. E aonde? Naquilo que é a manutenção industrial, por exemplo. E nesta manutenção industrial, nós, e já vou responder à questão do Erasmus, nós temos colocado nos últimos 2 anos alunos em países como Espanha e França e também em Inglaterra, na área da metalomecânica. Posso inclusive dizer que vão agora dois formandos em novembro, na primeira semana de novembro, vão estar cerca de 45 dias em empresas que não são ligadas à indústria da cortiça, mas que têm muita maquinaria e que vão ter o acompanhamento com o formador, o tutor deles, e que vão estar em Barcelona, por exemplo. Uhum. Com a Galiza, nós não temos nenhuma experiência de Erasmus ou de que haja aqui algum intercâmbio com alguma empresa. Mas pode existir, desde que essa empresa nos faça chegar o interesse de fazer aqui um convite aos nossos jovens, e nós aqui, em interligação com o próprio município, que é, no fundo, o consórcio Erasmus que nós temos é com o município de Santa Maria da Feira, e de tentarmos enquadrar aqui uma mobilidade para que possa ser dada a resposta a uma qualquer empresa na zona da Galiza relativamente à área da cortiça ou área que não tenha a ver com a própria cortiça. Uhum. A túa segunda questão, podes colocá-la? Sí, era sobre o grupo Amorín que comentaches antes, falando un pouco. Do grupo. Uhum. Muito bem. O Grupo Amorim tem uma importância extrema, não só pela produtividade que aporta ao próprio setor, como pela sua própria dimensão, pela capacidade que tem de liderar o avanço desta própria indústria, e tem uma capacidade autónoma de facto, posicionar a cortiça em qualquer mercado mundial. E isso para nós é muito bom, nós termos um líder mundial naquilo que são as exportações dos nossos produtos, já não digo só de um produto, porque faz com que todo este cluster da própria cortiça vá atrás no sentido de desenvolver também as suas próprias características, no sentido de avançar cada vez mais no desenvolvimento e na aplicabilidade do produto cortiça. Portanto, é fundamental haver aqui, é quase uma luz que orienta, no fundo, aquilo que é a indústria de cortiça em Portugal. Existem, logicamente, outros players internacionais de relevo na indústria. Temos a Cork Supply, temos o MA Silva, temos várias empresas, temos a Diane também. Portanto, temos muitas empresas que, de facto, têm caminhado no sentido de avançar no setor, de produzirem inovações que aportam um avanço muito grande naquilo que é a qualidade da própria cortiça que é exportada de Portugal e portanto, é de facto um player muito importante, um player que é, no fundo, um farol para muitos e que ajuda naquilo que é a sua prática diária a que também nós tenhamos que acompanhar, nós também temos que nos orientar perante aquilo que é o saber fazer da própria indústria, e é também com eles que nós também aprendemos e fazemos com que os nossos planos sejam ajustados, os nossos planos de formação ajustados a essas reais necessidades. Portanto, todas estas empresas, a Amorim ou outra, que aposte na inovação, que aposte no desenvolvimento tecnológico, é fundamental para também o próprio centro ir atrás e também conseguir formatar os seus planos de formação. Uh -huh. Sí, a última, Delio, pídoche 10 segundos, era simplemente, xa sei que nos fala desde o ámbito, desde o punto de vista. Académico, e eu estouche falando aquí pouco menos que de xeopolítica, mas hai posibilidade nun futuro próximo de que outros mercados como o Chile, Marrocos, a propia China, poña en risco a hexemonía portuguesa na industria da cortiza? Não creio. Penso que a nível da... E eu não vou entrar muito nesse pormenor, mas isso tem muito a ver com a normalização e, portanto, com aquilo que é o processo de normalização que existe na cortiça. Preconiza-se que a cortiça tem que ter determinadas propriedades. E isto é quase, me faz lembrar a velha história do vinho do Porto. Há uma história que se conta que diz que os japoneses tentaram plantar videiras do vinho do Porto no Japão, para produzir vinho do Porto. É lógico que pode produzir vinho, mas nunca vai produzir o vinho igual ao vinho do Porto, porque as características e o ambiente de crescimento é completamente diferente. E existe um microclima específico para a produção de vinho do Porto em Portugal que não é o mesmo que existe no Japão. Ora, a minha resposta encontra-se aqui. É muito difícil, apesar de nós sabermos que existem também o Sauber, portanto, que é característica do sobreiro, existe também na China, por exemplo, mas não creio que tenha as características daquele que nós encontramos no norte da África, no sul de Espanha, sul de Portugal e também na própria Itália, e numa zona até muito específica de Itália, que é a Sardenha. O Chile não creio também que seja isto falando de uma forma geopolítica, como tu estás a dizer, também não creio que se vá colocar como um player na transformação da própria cortiça, nem mesmo na própria produção. Será sempre um grande player, isso sim, na questão da produção de vinhos, isso sim. Agora, é diferente, quando falamos do Chile, falamos de um país que produz e exporta muito vinho e vinho de qualidade, mas que também é um importador daquilo que é o nosso produto principal, que é a rolha. Já a China é um player diferente, porque ele próprio também já tem também produção de cortiça. Aqui coloca-se é sempre a questão da própria qualidade e daquilo que são as características de uma boa qualidade de cortiça. Mas isso é uma questão mais política e eu essa não gostaria de abordar profundamente. Claro. Delio Carqueixo, director do Sincorc, un placer enorme terte aquí no Galiportus, neste espazo galaico-portugués. Unha maravilla ter conversado contigo. Obrigado, parabéns polo traballo e até a próxima. Foi um prazer para mim também. Um grande abraço, Germán. Um grande abraço também ao Jacob e ao Francisco que estão aí e pelas perguntas que me colocaram e também a todo o vosso auditório. Um bom fim de semana para todos vós. Chao, chao, Delio. Um abraço. Chao, chao. Obrigado. Moi ben, despois de Delio Carqueixo, o director da Sincorc, aquí estamos outra vez xa despedindo o programa con Xacobe e con Francisco aquí no estudio. Estábame comentando xusto agora Francisco que falando un pouquiño así de a nivel global, as condicións de sobre todo do centro sur de Portugal, do sur de España que comentaba el, non? Italia, sí, non ten nada que ver con porque non vai vir China mañá. No, incluso mesmo a Península Ibérica non é o mismo, a Península Ibérica non é o mismo o norte co sur. Galicia ten corcho, pero as condicións non son as mismas co sur. Necesitamos máis anos para quitar o corcho e a humedad é moito máis elevada. A humedade non é bo amigo do corcho, non? E incluso ten, como dicircho, o porcentaje de corcho bo que poda haber aquí en Galicia é moito máis pequeno co que poda haber no sur. Uh -huh. Sí, un pouco a grandes rasgos, sí. Xacobe, que che pareceu a intervención formativa académica do noso convidado? Moi interesante, creo que ao final eles teñen a capacidade tanto económica como. Como de recursos humanos para seguir sendo líderes a nivel mundial. Non creo que haxa nada nos próximos 50 anos que faga cambiar que Portugal siga sendo líder na transformación do corcho a nivel mundial. Xustamente agora que falas de eles, este programa intenta cortar con ese eles e pensar sobre todo co norte como un nós, non é unha crítica, simplemente é unha observación. Sí que é certo que noutros programas temos visto un nós moito máis nós, en este é o que ti comentas, é dicir, hai un eles porque é dicir, Portugal ten unha concepción moi clara deste sector estratéxico e Galicia aínda está nas cavernas, pouco menos, non? Sí, aquí nós non temos unha concepción estratéxica deste sector. Somos produtores de viño, prodúcense grandes cantidades de viño na Galiza, pero non está interiorizado a produción do corcho. Simplemente dicir unha cousa, a sobreira en Galicia está denostada casi. E por qué? Era un árbol que non producía nada debaixo, entonces se eliminaba moitas veces. O teñen abandonado, por eso que o corcho moitas veces non é bo por eso. As xedras apodéranse do árbol, e ti cando quitas ese corcho xa non vale pa nada. Pa triturar, pa facer aislante, é po que vale. Aquí sacábase moito tamén para colmeas de abellas e tal, pero como produtor non. Nesto que falabas ti de que o eles e non é o nós, non? Eu penso que aquí tamén entra un dos grandes desafíos a nivel organizativo de Corchos Almeida nos próximos anos, non? Que é a hexemonía de Corchos Almeida dentro do mercado galego, non? Nós moitas veces falámolo e definimos un pouco as estratexias do que debe ser esta organización nos próximos anos, non? E meu pai sempre di que temos que seguir traballando o noso mercado, non? O mercado galego. Podemos aquí fantasear sobre a internacionalización ou si debemos internacionalizarnos ou non. Porque os vosos clientes lin un pouco por aí, sobre todo galegos, Bierzo e Asturias, non? Sí, exactamente Nos Noroeste, Noroeste. Sí, tivemos algunha cousa tamén en Jerez e demais, pero basicamente o noso mercado está aquí, non? Pero non somos hexemónicos. Eu penso que o noso desafío nos próximos 10, 15 anos ten que ser o de lograr a hexemonía no mercado galego, non? Ser hexemónicos aquí, que un porcentaxe moito maior dese 30% de adegas galegas confíen en nós, que nos vexan como a única empresa galega e, por tanto, como a súa alternativa para o tapón de corcho. Ese é o gran desafío. Despois podemos falar de internacionalización, podemos falar de chegar a outros mercados, podemos chegar a falar de expansións E deste tipo de parcerías co ámbito académico? Claro, sí, aí Porque se en Galicia non hai posibilidade, hai que levantar o teléfono e falar co Sincorc. Sí, aí penso que hai dous perfiles, non un a nivel comercial e outro a nivel organizativo e formativo. Non, a nivel formativo claro que aí é un punto que de feito falando con meu pai xa hai moitos anos que el tiña falado desto e de posibles parcerías con asociacións, con escolas portuguesas, porque é realmente onde está o coñecemento, o know-how, non? Exacto. Aquí non o temos. E pois está ao nivel comercial, non? A nivel comercial o que eu che digo, o que che dicía hai un momento, non? Nós temos que intentar ao final ser unha empresa hexemónica na Galiza. E iso, pois bueno, temos que traballar para isto. Eu penso que é o gran obxectivo estratéxico desta empresa nos próximos anos. Obxectivos de traballo. Estamos xa acabando. Que vos parece a noticia que falábamos co que arrancábamos o programa deses roubos de cortiza nos sobreirais do Arnego, aí na zona do Deza? É dicir, Francisco, a pouca cortiza que hai, como ben dicías, denostada moitas veces, aínda así a pouca que hai, como digo, pode chegar a tamén pois sufrir danos por causa deste momento no que estamos, no que hai tal precariedade e tal necesidade. Sí, no, o problema que hai é que o árbol sufre, porque cando é roubada o tratamento que se lle dá ao árbol é moi malo. Entonces, por eso, ese é o problema que ten. E económicamente, claro, porque se está roubando o corcho a outro, non vai generar cartos o dono do árbol. Pero bueno, sí que é un problema porque o daño que se lle fai ao árbol é bastante grande. É un corte mal dado, aí non nace máis corcho. E iso sí que é un problema. Pois non sei se queres engadir algo máis, Xacobe. Un pouco no que a saca da cortiza do árbol, non? É outro dos sectores nos que Portugal pois tamén ten a hexemonía, é dicir, nós cando necesitamos cuadrillas que nos veñan a extraer cortiza do monte, sempre recurrimos a cuadrillas portuguesas, neste caso na zona aí de Valpaços, aquí no norte, que é onde... Pertiño de Chaves. Sí, aí ao lado de Chaves, que volvemos ao mismo, eles son quen son capaces de facelo nunhas rentabilidades mínimas, teñen os coñecementos, teñen a capacidade para poder facelo. Estoume imaginando a cuadrilla de Valpaços como a xente rumana cando vén trasquilar as ovellas, non? <laughs> Chegan, collen a cortiza, eso vai sí, rapidísimo. E de feito teñen uns niveles de produtividade moi altos. Sí. Estamos falando. É o traballo de campo mellor pagado. O sacador de corcho. Nin aceitunas, nin aceitunas, nin nada. Nin sejas, nin demais familia, non? O sacador de corcho é o que mellor sueldos teñen. Uh -huh. Falábamos antes de o kilo a 8,75 era? A como está agora? Ou iso xa é un dato é que, bueno, o dos precios é moi relativo. Fluctúa. Home, hoxe pódese pagar a 12 euros incluso o kilo. Kilo cortiza. Pero non quere dicir que eses 12 euros se pague no monte. Eh? Unha cousa é o que ti pagues o corcho xa seleccionado e outra cousa é o que pagas en campo. Unha cousa é facturar e outra é Non, porque meter en campo, na caixa. O que colles en campo ten o bo e o malo. Tes que coller todo, entonces non pagas eses precios, porque senón entonces non sería viable. Claro. Un corcho si vale por de media 50 céntimos, tería que valer 5 euros. Claro. Uh -huh. Un pouco aí a cuestión da selección. Non sei, tamén aquí tirándome un pouco na moto turística, e xa sí que teño que acabar, algún tipo de visita, é dicir, orientar, no, porque vós tendes unha tradición familiar moi forte tamén, que é moi vendible desde o punto de vista tamén de chegar ao corazón, non? Familia portuguesa en orixen, galega de adopción, vin de ver todo o proceso nunha das poucas factorías que hai do corcho a nivel galego, é dicir, tendes pensado tamén darlle unha volta a nivel de presentalo como museo, musealizalo? De feito, temos algunhas máquinas aí que meu pai foi comprando e foi adquirindo e Como eran as máquinas antes, como son agora? Exactamente. Non o temos traballado realmente ata agora. Chamounos outro día un señor escocés que quixo vir coñecela, algunha cousa de forma informal, algún medio que se achega por alí. De momento non é un segmento no que teñamos traballado, pero obviamente se as sinerxias crecen, as sinerxias, o Ribeiro crea sinerxias para que haxa un conglomerado de empresas que poden estar traballando nesto e que poden facer, igual que hoxe en día as bodegas están empezando a traballar no enoturismo, nós claro que podemos aproveitarnos desta sinerxia e podemos apostar por esta liña turística, non? Pero isto creo que é unha liña na que se ten que apostar máis desde un tema macro asociativo, desde entes públicos, en a comarca como tal, non? A partir de aí seremos capaces de facer crecer este tipo de iniciativas, non? Uh -huh. Pois non sei, foi un placer tervos aquí en Radio Allariz, falarnos dun sector que está aí por riba da mesa, como tantos outros, descoñecido para moitos, sacarlle un pouco as febras e darlle unha volta, realmente foi unha horiña e pico de programa moi interesante. Está ben salir ás veces da fábrica esa que se ve moi nave e demais, non? Vir á radio e contar bonito esta historia que eu sempre digo que é unha historia de resistencia e unha historia de vida, non? Meu pai probablemente non entende a súa vida sin o corcho, non? Non entende. Eu nacín no corcho e só entendo a vida con corcho. Entón, pa min pero bueno. ver corcho casi parece como que che dá alegría incluso velo. Porque significa todo, claro, todo, para todo, vos. Uh -huh. Todo o que teño, todo o que fixen, todo se moveu alrededor do corcho. E bueno, sí que e podo estar, bueno, satisfeito de todo o que levo feito. E é posible, despois de ver un pouquiño tamén toda a túa vida, é posible ahora que terceras xeracións ou cuartas, claro, agora todo o mundo quere compatibilizar a súa vida co seu traballo. É posible que sin dedicarlle todo por e para o traballo, todos os que vimos agora e os que veñen detrás. Poidan seguir co corcho á vez que te cubren cas súas inquietudes e fan a súa vida. Quero dicir, xa sabes que hoxe, como che digo, a xente quere traballar e quere tamén ter outro tipo de historias. Sí, home, sin problema ningún. Home, pódese dedicar ao mundo do corcho e ter a súa. Sí, vamos a ver, é un traballo máis, tampouco non hai por que dedicarlle as 24 horas. Eso é. Vamos a ver, hai que dedicarlle tempo porque é un negocio teu. Non é o mismo ser obrero que ter un negocio. Correcto. Se o negocio quere que botes 10 horas, tes que botar as 10 horas. Tamén virá outro día que podes botar 5 e xa está. Pero bueno, eso é un pouco de organización, de controlar, ordenar como digo sempre, nun negocio hai que ter orden, control e limpieza. Todo moi. E despois. Orde e progreso, que di a bandeira brasileira. Brasileira, non? Sí, no, é un. Xa digo, é unha cousa que hai que ter un orden, un control, e despois todo, bueno, Todo é máis ben e despois, bueno, a base de traballo. Pero bueno, pode haber, o que digo eu, pode haber momentos que non necesites as 10 horas, con 5 horas ao mellor o fas. O sea, tes tempo pa máis cousas. No, simplemente que eso, eu penso que xa o falei, creo que o falei en todo momento, non? Pero a gran diferencia dunha xeración como a deles ou como a nosa é a preparación que ti tes que ter hoxe e a competencia que é o mercado que sí ten unha exixencia maior. Inteligencia artificial, preguntabas ya a Delio, non? Sí, claro, é que aquí ao final cando falas de digitalización, falas de tecnoloxía, é algo que está aí e temos que traballar con esto, non? Ter unha páxina web que sexa casi un e-commerce, nalgo tan business to business, que non estamos a falar de algo que veña un cliente persona e que che vai a comprar, non? Que tamén pode ser, pero que é un mercado que está máis pero convertilo prácticamente nun e-commerce, traballar redes sociais, traballar onde se están movendo as xeracións, todas as xeracións ás que nós temos que impactar, non? Estos son desafíos que están aí no futuro e que vamos ter que traballar e vamos ter que adaptarnos a esto para poder progresar e crecer, non hai outra, non. Pois Francisco Ribeiro e Xacobe Ribeiro, creo que tamén merece un segundo recoñecemento, se non me engano, Américo Pinto de Almeida. Pinto de Almeida, non? Que foi o culpable de todo isto. Aínda vive ou xa non? Non. Pois xa hai moitísimo, moitísimo. Xa hai moitos anos que non está connosco, pois desde aquí tamén o É María Ribeiro Lacosta. É María Ribeiro, que sin ela tamén non sería Sí, non sería o mismo. Porque o poñerlle o nome a el sin ela non Que é verdade que a historia está chea de homes e hai que tamén esas mulleres que estaban aí, No. E hai que recoñecerlo. O traballo que ela traballaba na empresa e máis atendía aos oito fillos, o sea que non. Oito fillos. Oito fillos, que non, que logo se di. Cantos deles en Portugal e cantos de en Galicia? Pois en Galicia estamos catro, catro e catro. Catro Portugal e catro aquí. Pois penso. E todos nos dedicamos ao mismo, ao sector do corcho. Non están os oito no negocio, pero sí que dunha forma ou doutra os oito se dedican ao Pois, pero non facemos todos o mismo, eh? Xa, diferentes diferentes cousas. É curioso, pero falábamos antes do nós e do eles, agora sí que nos queda un nós perfecto, non? Sí. Nun programa galaico-portugués, dicirnos que catro fillos están en Galicia e catro fillos están en Portugal e todos traballando no sector, sí que é un... Bueno, ahora xa están xubilados casi todos, pero bueno, sí que se dedicáronse ou que estiveron, sí que me parece un dato super bonito para concluir e para agradecervos outra vez a vosa visita, que longa vida a Corchos Almeida. Xacobe, cando collas aí o business to business, que vaya o mellor posible, e nada, unha aperta grande. Moitas gracias, Xermán. Moitas gracias. Moi ben, pois como sempre queremos facer programas máis curtos, é imposible porque temos tanto de que falar que nos encanta. Xa sabedes que neste programa gústanos dar a palabra con calma, intentar non cortar a ninguén, que todo o mundo se exprese con total liberdade. Hoxe falando, xa vistes, de cortiza, de rolla, de corcho, tantos nomes, de sobreiras, falando aquí ca familia Almeida, ca familia Ribeiro, sobre Corchos Almeida e a importancia da cortiza a norte e sur do Miño. Estades no voso Galiportu, xa sabedes, Radio Allariz 107.2 da FM, con Carlos nos mandos técnicos, todos os sábados de 10 a 1, de 12 a 1, a emisión de cada programa, redifusión os sábados pola tarde ás 6, Carlos, sí, e os luns, no, os sábados á noite ás 10, penso que era, e os luns ás 6 da tarde. Xa teño que retomar outra vez estas cuestións pre-verán. Estades evidentemente tamén nas redes escoitándonos cando queirades en iVoox, en Spotify, en Podgalego. En breve estaremos en YouTube tamén, a ver se nos poñemos ao tema. Un placer, como sempre. Tendes o correo á vosa disposición, galiportuspodcast@gmail.com, para suxerir, para queixarvos o que queirades, para propoñer. E aí estaremos respondendo a todo o que nos digades, como non nas redes, Instagram, en Facebook, en Twitter, poñéndonos xa a traballar e a buscar novos contidos que acheguen as realidades galego e portuguesa. Unha aperta moi grande, como vos digo. Hoxe marchamos, vamos embora con Ataque Escampe, co tema de A Vitoria. Chao, chao, obrigado. Eu son unha orquestra das de antes.